Bueno, amigas e amigos, moi bons días. Tanto en nome da directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro, Susana, como no meu propio, o primeiro que quero é dar as gracias. Para nós é un orgullo participar tanto nos traballos de promoción do traballo dos GAL, pero tamén, por suposto, é un orgullo poder asistir cando xa algún evento se pon en marcha. Por lo tanto, quero no nome dela e no meu propio darlle as gracias tanto ao presidente do grupo, a xerente a Manuela, a presidenta dos empresarios de Portosín e, por suposto, o alcalde, que sempre busca algunha justificación para traerme a Portosín, porque sabe que me gusta vir ao mar. Bueno, hoxe, como decían tanto Manuela como a presidenta dos empresarios, atopámonos no inicio dunha gran festa gastronómica, lúdica e turística. Unha festa que é a demostración de que xuntos podemos máis, de que unidos para un fin que supón a promoción desta vila de Portosín, a Galicia mariñeira pon de manifesto que sabe facer as cousas, que sabe combinar os aspectos que dan forma a este encontro e que non son outros que os de potenciar o que o mar de Galicia e as persoas con eles relacionadas nos teñen para ofrecer. Constame que, partindo dunha idea do Grupo de Acción Local Pesqueira, Concello, Cofradía, Asociación de Empresarios e Hosteleiros, traballaron para organizar este Día Azul de Portosín. A todos eles, a todas as organizacións, pero sobre todo a todas as persoas que de forma calada e eficiente están detrás do nombre das entidades e institucións, o meu recoñecemento e o meu agradecemento. Recoñecemento porque, vendo o que aquí teñen organizado, é doado comprender o traballo feito, as horas dedicadas e a ilusión que puxeron en conseguido. E agradecemento tamén porque é gracias a todas e a cada unha das persoas implicadas que Portosín pode presumir durante estes 2 días, e estou segura que tamén ao longo do verán, de ser o centro azul de Galicia. Iso supón, nin máis nin menos, que o fomento do peixe azul que identifica este porto e a súa lonxa. Non hai dúbida da valoración crecente do peixe azul, baixo en colesterol, rico en omega 3, especialmente das especies pelásicas pequenas pero de gran sabor. Falamos de surelos, de sardiñas, de xarda, que gañan valor e recoñecemento ano a ano. As porcentaxes de incremento do seu valor cóntanse entre as mellores, pois comparándoas cos precios medios do ano 2010, estas especies aportan un aumento do 12,23% e do 51% respectivamente. Sen dúbida, se temos en conta que estas especies medraron nas súas cotas desde o 2009 en máis dun 50%, temos por resultado unha contribución senlleira ao aumento das ventas nas lonxas galegas, que no primeiro semestre deste 2016 melloraron o seu balance interanual, incrementando os resultados económicos na primeira venda en casi un 6%. Isto por si solo xa é unha boa noticia, pero as xentes de Portosín decidiron que non se conformaban, que querían aumentar o valor das especies pelásicas propias da zona, non só en primeira venda, sino tamén en coñecemento, e para iso nada mellor que organizar eventos como este. Pensaron e conseguiron facer un menú cun precio moi popular que se pode degustar en todos aqueles restaurantes adheridos á iniciativa. Non esqueceron o aspecto cultural, e así podemos gozar da exposición Enredadas, que estou certa que vai abrallar a máis de un. Unha exposición na que poderán descubrir que as aves das mans das redeiras, das nosas infatigables tecedoras portuarias, son quen de crear, ademais, pezas de artesanía de arte manufacturado. E complementaron, non podía ser outro xeito, un apartado lúdico no que contaremos con música, pasadúas e concertos. Se a isto engadimos as posibilidades de visitar un barco do cerco, de recibir as explicacións do seu funcionamento por parte de armadores e mariñeiros, penso que o éxito está garantido. Degustacións, show cookies, produtos artesanais de calidade, son os pés nos que se basea Azul de Portosín, unha iniciativa que aporta unha experiencia máis ao turismo mariñeiro no que a Galicia é pioneira. Conscientes diso e de que temos que seguir traballando para manternos nos primeiros postos, a Consellería do Mar apoia os grupos de acción local costeira con preto de 9,5 millóns de euros neste exercicio. Estes cartos están destinados ao desenvolvemento de proxectos que, como este, redunden en beneficio das zonas litorais de Galicia, porque sabemos que temos moito que ofrecer e que contamos co potencial humano para facelo.
Hoxe Galicia non é xa só aquela terra que se coñecía polas bondades dos seus produtos. Hoxe, a nosa comunidade presume, sin complexos e en igualdade, de paisaxe, de praias, de historia e tamén de saber preparar esos produtos que nos deron sona como materia prima. Os galegos fomos quen de cerrar o círculo, de pescar e preparar, como a ninguén, os produtos que non son propios. Todas as persoas que ata aquí se acheguen serán testemunhas da verdade das miñas palabras e, como din que os feitos valen máis que as verbas, convídolles a percorrer o azul de Portosín, a degustar os pratos preparados por cociñeiros de zona e por novos valores, e tamén, e iso nos caracteriza, por poñer en valor as recetas tradicionais preparadas por xentes do mar. Porque decía Machado que se hace camino al andar, pero o camiño, en Galicia, facémolo combinando as tradicións coas novidades, partindo sempre daquilo que nos define e que non é outra cousa que o mantemento das nosas tradicións, a evolución constante e, sobre todo, a hospitalidade que a Galicia mariñeira dispensa a todos os que nos visitan. Iniciativas como Azul de Portosín demostran unha vez máis que estamos no bo camiño. Máis nada, moitas grazas.